somos os representantes do Depor do Colegio Hogar de Santa Margarida e estamos aquí en 21 días e galego e máis para iniciar esta nova aventura. Boas, eu sou Adrián Pereda, son de Santander e levo aquí 2 anos. Boas, eu sou Seidiva, son de Mallorca e levo aquí 2 anos. Hola, eu sou Cristian Canales, veño de Santander e levo 2 anos no Deportivo. Hola, eu son Álvaro, veño de Huelva e levo aquí 2 anos. Hola, boas, son Diego, son de Ourense e xa levo 6 meses aquí na Coruña e o galego uso para falar na casa e na residencia. Hola, eu son Jorge, levo aquí na Coruña fai 6 meses e son de Ourense e falo galego habitualmente ca miña familia e cos meus amigos. Eu sou Martín, sou de Logroño e levo aquí 6 meses. Hola, chamo Fernando, veño de Ourense, este é o meu primeiro ano no Deportivo e falo galego habitualmente cos meus avós. Hola, chamo Nico, son de Sanxenxo, levo aquí 6 meses e este é o meu primeiro ano no Deportivo. Boas, chamome Hugo Valdemar, son de Fisterra, este é o meu segundo ano no Colexio Fogar de Santa Margarida, e o 8º no Deportivo da Coruña, habituado a falar galego con meu amigo Matos. Ora, vou presentar eu agora, chamome Hugo Matos, son de Silleda, é o meu segundo ano aquí na residencia e tamén no Deportivo, e habituo a falar galego con Baldo e un pouco con Nicolás. Eu son Kevin, son de Burgos e levo aquí 6 meses. Estou aprendendo a falar en galego. Hola, chamo Merfín, sou de Ourense e acabo de incorporarme ao Real Club Deportivo da Coruña. Hola, eu son Alex Marcote, veño de Fisterra, levo 6 meses aquí no Colexio Santa Margarida e levo 3 anos no Deportivo.